Bueno, pois moi bo día a todos e a todas. Moitas gracias por acudir a esta rolda de prensa na que vou a pasar a informar dos asuntos máis destacados que acordamos na Xunta de Goberno que vimos de celebrar. E gracias sobre todo porque tuvemos que modificar e adiantar un pouquiño horario, pero agradezo a vosa presencia. Dicirvos que hoxe aprobamos un investimento moi importante, son máis de 350.000 euros para dúas iniciativas que veñen a reforzar o tecido económico empresarial da provincia de Lugo. Por unha banda, aprobamos un convenio de colaboración coa Fundación Agroalimentaria Galega, Confaga, por un importe de 175.000 euros en dúas anualidades. Concretamente, a achega que fai a Deputación servirá para o impulso desta fundación a través da contratación dunha persoa e da posta en marcha dun programa específico de formación. A Fundación Agroalimentaria Galega, que naceu a primeiros do ano 2021 e que integra empresas, empresarios e entidades do sector agroalimentario, quere impulsar a súa actividade prestando un servicio útil para este sector. En ese sentido, pois, co financiamento da Deputación de Lugo vai a poder contratar durante 2 anos a unha persoa cun perfil técnico de relacións públicas e tamén para a xerencia da Fundación. Aposta tamén por poñer en marcha un programa de formación con 16 actividades, un paquete de 16 actividades formativas entre este ano e o que ven, que durarán estas dúas anualidades. Esta achega tamén responde ao noso compromiso co sector primario, que, como sabedes, é unha das potencialidades da nosa provincia, porque estamos convencidos de que a aposta polas actividades económicas do rural e no rural é vital para afrontar o reto demográfico. E a outra parte que me refería é un asunto tamén relacionado co tecido económico empresarial desta provincia e trátase dun convenio de colaboración coa Confederación de Empresarios de Lugo, coa CEL, por un importe neste caso de 180.000 euros, nas anualidades tamén 24 e 25. Neste caso, a achega da Deputación servirá para reforzar os apoios existentes para mellorar a competitividade das empresas de Lugo, coa creación puntual e de forma singular e excepcional dun centro de apoio estratégico á empresa de Lugo, que estaría en funcionamento durante estes 2 anos, durante o 24 e 25, para servir como impulso. Este centro vai a desenvolver 3 liñas de traballo. Unha para a investigación estadística, encargada de estudiar a situación e o coñecemento do entorno específico das empresas lucenses para apoialas na toma de decisións. Outra dirixida á mellora da súa internacionalización e unha terceira liña de asesoramento, información e difusión en cuestións normativas que poden poñer en dificultades as empresas de pequeno tamaño porque moitas veces non teñen accesibilidade ou facilidade para facer certo tipo de consultas de carácter normativo. Neste caso, a nosa colaboración continua coa CEL é un feito que se ven dando xa no longo do tempo, convencidos da importancia de ter un sector empresarial forte nesta provincia, porque tanto os servizos públicos como o emprego son 2 factores esenciais para fixar poboación, para que a xente quede a vivir no rural. A creación de emprego pasa por apoiar o tecido productivo, que xa está implantado no territorio, para que poida medrar, para que poida ser máis forte, máis competitivo e máis productivo. Polo tanto, consideramos que estas 2 accións de impulso do tecido empresarial da nosa provincia pois van a dar fruto en pouco tempo. E cambiando de asunto, de tema, outras cuestións importantes que sacamos hoxe adiante foi investir preto de 300.000 euros para a renovación da maquinaria e os vehículos do parque móvil da Deputación. Aprobamos, por unha parte, a licitación da contratación para adquirir un semirremolque tipo góndola para o parque móvil por un importe de máis de 76.000 euros, que vai a traernos un vehículo que sirva para transportar maquinaria para as obras, e esta é unha dotación moi importante para o parque móvil porque ven a sustituir outra que xa ten máis de 50 anos e que quedará para actuacións puntuais ou de reforzo. E, por outra banda, adxudicamos a contratación á empresa Autogomas S.A.
para a renovación de 3 coches oficiais do parque móvil por preto de outros 200.000 euros. Concretamente, a Deputación adquire 3 turismos berlinas híbridos enchufables para a sustitución de outros 3 vehículos do parque móvil que teñan de media en torno aos 500.000 km cada un. Son 3 coches que son do ano 2009 e do 2006 e, polo tanto, con esta renovación apostamos pola eficiencia enerxética, pola menor contaminación, adaptámonos ás normativas ambientais e ás zonas de baixas emisións e con isto tamén conseguimos un menor consumo de combustible. O plazo de entrega destes 3 vehículos e a recollida dos usados é de 20 días naturais, en canto se formalice o contrato, así que pois, en cuestión de pouco tempo estarán xa útiles para o parque móvil provincial. E pola miña parte, pois nada máis, quedo a vosa disposición se necesitades alguna aclaración ou tedes algunha pregunta. Non, moi ben, pois moitas gracias. Bo fin de semana.